Se a vide seguise o calendario habitual, Rocío, por exemplo, na Ribeira Sacra, agora mesmo, estaríamos rematando o callado do froito, o que é a fase na que a flor se transforma en uva. Pero este ano, a calor da segunda quincena do mes de maio acelerou o ciclo vexetativo e os sacios levan xa alrededor de 15 días de adianto. As uvas están xa na fase de tamaño chícharo, que se lle chama unha etapa máis propia de finais de xuño ou de comezos do mes de xullo. En resumo, a campaña avanza a gran ritmo e se o verán non trae sobresaltos en forma de sarabia ou en forma de fortes tormentas, a Ribeira Sacra podería encamiñarse cara a unha das vendimas máis abondosas e témperas dos últimos anos. Toquemos madeira para que así sexa, pero queremos saber, é positivo este adianto para as nosas vides, Tania? Que a colleita sexa abondosa, Bernardo, é positivo, pero o sector tenta evitar producións excesivas para así non xerar novos excedentes de viño. Moi bo día, Paula. Bos días. Menudo ano que levades esta temporada, non? Con este tempo que levamos tolo. Sí, entre tanto calor no mes de maio e todo o que choveu no inverno, pois notase na viña tamén. Claro, o ciclo agora mesmo está adiantado, non? Sí, o ciclo ahora mismo encontrase nun estado de tamaño chícharo, que se chamamos nós, está como 2 semanas máis ou menos adiantado con respecto á media dos outros anos. Eso quere decir que se vai adiantar a vendimia? É complicado de decir, pero... Según o que pase no tempo. Según o que pase no tempo, en principio sí, debería de estar adiantada, pero non ten por qué. Dependerá tamén se fai moito calor, que ao final a planta, cando fai moito calor, cerra estomas, entonces non fai a fotosíntesis, non hai maduración, entonces dependerá se veñen moitas olas de calor, como fai 2 anos tamén, nese momento parouse moito o crecimento da vide. E tamén se hai tormentas, non? Sí, se hai tormentas, primeiro se pode fastidiar toda a planta, porque se hai granizo sobre todo, estropea e pode arrasar a cosecha entera. Normalmente estaba desvendimiando o ano pasado a principios de setembro, non? Me imagino que hai unha diferencia moi importante con respecto a outros anos. Sí, isto cada ano cambia moito. Levo moitos anos aquí, antes empezábamos a finales de setembro e hoxe estamos empezando a principios, mediados de setembro. Sobre todo no branco, que xa empezamos a principios de setembro, casi en agosto. O tinto xa nos vamos para mediados de setembro, cando antes estábamos na terceira ou última semana de setembro. Acabas de nomear agosto, vendimiando a finais de agosto. Sí, porque queras que non o cambio climático notase e nos neste traballo o notamos unha barbaridade. Pero vai a ser unha boa colleita. Eu penso que si, a calidade da uva é boa. Pois iso é importante, Paula, moitísimas gracias. Xa vedes, compañeiros, este sector o único que mira é o ceo, que se chove, que se fai moito sol, o ceo é o máis importante para eles.